outra formulación de Castelao que conecta perfectamente con Spinoza. Cando un home sabe que a realización dunha idea vai producir a felicidade do seu pobo e a salvación da súa patria, non debe recuar ante a posibilidade do triunfo. Aínda que a violencia dolorosa e sanguinenta do parto lle produza arrepíos. Porque o home que dubida e teme no intre de realizar o ideal que predicou e non ten coraxe para manterse no seu posto de perigo, ou é un farsante ou é un coitadiño. Castelao estaba sempre cheo de carraxe, coitado. Mais el aquí tamén fala da guía da razón. É dicir, manternos hoxe, aínda que o parto sexa doroso, e aceptar hoxe un mal en favor dun ben futuro. Spinoza é a guía da razón. Castelao, non sempre en Galiza, tamén o enuncia. Si que con esa xenreira del, mas, por exemplo, esta parte, el está desterrado en Extremadura cando a escribe. Non é de extrañar que haxa esa xenreira e diga ou é un farsante ou é un coitadiño. Desde logo, é unha persoa que non sigue a guía da razón. É un cínico ilustrado. El aquí tamén o describe, sí. E el recúa ante a posibilidade do triunfo. Persoas, Castelao, traizoaríano moitas persoas, e eu sei de que fala Castelao. Persoas que miran para outro lado, cando ti dis, estes son os meus ideais e vounos defender. E fala con esa carraxe. Pero fala saudoso. Está falando da guía da razón.